Esta é a historia dunha muller que chegou a ser unha figura mundialmente recoñecida da escena operística. Esta dona chamábase María Luisa Rodríguez Nache e, aínda que non queda claro se naceu ou non na Coruña, sabemos que, con 10 meses de idade, en decembro de 1924, vivía coa súa familia na rúa Linares Rivas, número 21 desta cidade. Era a filla pequena do armador de buques pesqueiros Guzmán Rodríguez Rincón e de Carmen Nache Naya, e irmá de Horacio Rodríguez Nache, que fora violinista da Orquestra Sinfónica Municipal da Coruña e concertista, e director do Conservatorio de Música e Declamación desta cidade. A marxe desta influencia, María Luisa lembraba nunha entrevista no programa Gallegos de Hoy de Radio Nacional de España en 1980 que a súa familia era moi afeccionada á música. Mi madre decía que el piano, que era muy bonito, claro, era su instrumento, y el violín, que era el de mi hermano. El canto, en mi familia, pues, según dicen, yo no lo conocí, porque se murió siendo mi madre muy joven, era su padre, que tenía una magnífica voz de tenor. Parece ser que de aí me viene a cosa. Polo que for, o seu era o canto. Con apenas 14 anos, comezou a súa formación musical da man de Viviana Pérez, a Perecita, soprano abulense que se establecera na Coruña co seu marido o tenor malpicán, Ignacio Varela Gómez, co que crearía a escola de canto que ela rexentaría. Aproximadamente 2 anos despois, trasladouse a Madrid para seguir coa súa formación no Real Conservatorio de Música de Madrid. Nesta cidade sería alumna do tenor mallorquino Lorenzo Simonetti, do que tamén o foran as grandes sopranos descendentes de galegos Ofelia Nieto e Ángeles Otein. Soprano esta última que despois sería a súa profesora. En 1945 recibiu o Premio Extraordinario de Canto que concede dita institución. Despois destes anos de formación, chega a súa primeira actuación en público en Madrid, nun festival no que, premonitoriamente, cantaría o terceiro acto de Aída, ópera que interpretaría no seu debut profesional como soprano. En 1945 estaba previsto que a representase en Madrid, mais, como ela mesma lembra, finalmente a compañía elixiu a outra soprano, Fidela Campiña, para o seu papel. A súa estrea non puido ser na capital, mais o destino gardáballe unha grata sorpresa a María Luisa. A compañía tiña organizada unha xira que chegaría ata Portugal, con parada na Coruña, para participar na tempada de ópera da cidade de 1945. Y dio la casualidad que Fidela Campiña, no sé por qué razón no pudo venir, se puso enferma, no sé qué le pasó. Y entonces se acordaron de que María Luisa Nache, además de todo, era coruñesa. Y así, en muy poco tiempo, me llamaron con un ensayo de orquesta. Yo canté Aída, debuté Aída, con Hipólito Lázaro. Desta maneira, sen contar con iso, a soprano coruñesa estreaba como cabeza de elenco a ópera Aída na súa cidade natal. Foi no Teatro Rosalía de Castro o 21 de abril de 1945 e repetiuse cun só día de descanso o día 23. Tras o éxito obtido na Coruña, comeza para ela unha carreira que a levaría aos principais teatros líricos da maior parte do mundo. Empezou cunha xira polo norte de España interpretando preferentemente os grandes papéis das óperas de Verdi, Aida, Il Trovatore, Otelo, Tosca, que aprendera con Lorenzo Simonetti. Posteriormente trasladouse a Italia, onde ampliou a súa formación coas ensinanzas de reputados mestres líricos e do gran mestre de escena Riccardo Picocchi. Me enseñó todo, ópera por ópera, acto por acto, gesto por gesto, movimiento por movimiento. Me dio tal base que poco a poco la evolución mía me fue soltando y fui creando mi propio personaje. Foi neste país onde estableceu a súa residencia estable, aínda que ao longo dos 18 anos nos que se desenvolveu a súa carreira operística, recorrería diversos países, principalmente de Europa e América, onde interpretaría papéis principais en máis de 40 óperas. Foi a Aída de Verdi o papel do seu debut na Coruña no segundo Festival de los Amigos de la Ópera.
Desdémona en Otelo de Verdi, Elsa en Lohengrin de Wagner, Floria en Tosca de Puccini, Mimi en La Boheme de Puccini, papel na que o público coruñés poido vela en directo no segundo Festival de los Amigos de la Ópera. Donna Leonora en La Forza del Destino de Verdi, Eleonora en Il Trovatore de Verdi, Micaela en Carmen de Bizet, Neda en Pagliacci de Leoncavallo, Mrs. Alice Ford en Falstaff de Verdi, Lola la Piconera de Conrado del Campo e José María Pemán, ópera que protagonizou na súa estrea absoluta. Violeta Valery en La Traviata de Verdi, A Turandot de Puccini, que protagonizou na primeira representación que se fixo desta ópera en Perú. Venere de Dafne de Jacopo Peri, A Manon Lescaut de Puccini, papel que interpretou no quinto Festival de los Amigos de la Ópera. Santuccia en Caballería Rusticana de Mascagni, Matilde en Guillermo Tell de Rossini, a Madame Butterfly de Puccini, que interpretaría na Coruña, Amelia en Un balo y máscara de Verdi, Margarita en Fausto de Charles Gounod. Con todo, foi o deglauce na Medea de Luigi Cherubini, baixo a batuta de Leonard Bernstein e compartindo cartel con María Callas, o que a elevou a primeira liña da lírica mundial na súa primeira aparición na Scala de Milán na tempada 1953-54. Como ocurrira no seu debut na Coruña con Aida, ela non era a intérprete elixida para este papel. Mais de novo a sorte xogou ao seu favor. A ausencia da soprano titular no medio da produción propiciou que María Luisa Nache ocupase o seu lugar. Leonard Bernstein, cando escoitou cantar a soprano coruñesa, non tivo ningunha dúbida de que ela era a que tiña que ser Glauce, pola súa tesitura de soprano lírico-dramática. De feito, ela mesma describía a súa voz de soprano máis dramática que lírica e moi definida por cor e timbre, cualidades que lle permitiron abranguer un amplio repertorio aínda que as óperas de Verdi eran as que prefería. As súas dotes interpretativas foron recoñecidas por 2 premios nacionais de teatro na especialidade de interpretación en 1958 e 1962. Sen chegar a cumprir 40 anos, en 1963 regresa a Coruña. Cuestións personais traena de volta. Abandona así os escenarios operísticos. 10 anos despois do seu regreso, María Luisa Nache ingresa no Conservatorio de Música e Declamación da Coruña como profesora de canto. Aínda que a disciplina que impartía era minoritaria, chegou a ter 22 alumnos matriculados simultaneamente. En 1975 reaparece nos escenarios da cidade, participando en numerosos recitais nos que sempre incluía música galega, participando de diversas estreas. Un dos pianistas acompañantes cos que acostumaba a actuar foi Ramiro Cartelle, que era, ademais, un grande amigo da soprano. Este pianista foi compositor, crítico musical, profesor do conservatorio e director de coros, mais, sobre todo, era un apaixonado difusor da música de Galicia e gran coleccionista de partituras galegas. O traballo que desenvolveu ao longo da súa vida requiría unha ampla bibliografía e xerou unha gran cantidade de documentación que Ramiro Cartelle conservou, chegando a converterse nunha rica biblioteca e nun valioso arquivo. De feito, a maior parte dos fondos que utilizamos para elaborar este vídeo, así como a maioría da documentación que se mostra, localizouse nun dos apartados desa colección que mercou o Concello no ano 2002 e que se custodia na actualidade na Biblioteca Municipal de Estudos Locais baixo o título Colección Musical de Ramiro Cartelle. Foi impulsor, como foron e seguen a ser os Amigos de la Ópera, de diversas homenaxes e recoñecementos a María Luisa Nache en vida, mais tamén tras o seu falecemento.
Entre os primeiros é de obrigada mención o seu nomeamento como membro electo da Real Academia de Bellas Artes Nuestra Señora del Rosario en 1976. O seu discurso de ingreso tiña como título Voces de oro gallegas en el mundo. Tras o seu pasamento, os Amigos de la Ópera da Coruña promoveron activamente a figura desta soprano coruñesa de proxección universal, organizando diversos actos na súa memoria, como o de 1986 e o de 2014, e, na actualidade, a cidade está a darlle o protagonismo que lle corresponde a unha figura como a de María Luisa Nachi.